Comezamos a mesa redonda, parece vos? María Ángel, estás por aí, xa te vexo. Lucía Pena? Lucía Penas? Sí, sí, sí. Sí. Santiago Covelo? Por aquí ando, sí. Vale. Pois imos dar recomezo á mesa redonda. O primeiro, eu estou aquí coordinando a mesa redonda. Antes, claro, non era, digamos, o meu cometido específico, pero este sí que é o meu cometido específico dentro da xornada, a mesa redonda. Estou aquí como membro do Consello Executivo de Esgapeio. Estou vinculada ao concurso Incubadora, primeiro como participante e logo como presidenta do xurado nas últimas 3 temporadas. Xa o dixen a primeira hora, pero quería repetilo agora. Quería agradecer a presencia de todos os asistentes, todos reunidos arredor dunha pantalla na que se fala de traballos e de ensinar estadística, eso durante 8 horas, un sábado, despois dunha dura semana de traballo e de tensión nas aulas, lidiando co aumento de casos da COVID que tiveron inicialmente orixe fora da escola, cando non erades vós os cuidadores responsables. Antes de seguir, transmítovos a miña felicitación polo voso traballo. Eu agora xa estou xubilada, pero non podo deixar de dicilo. Traballo non suficientemente valorado e apreciado pola sociedade, os medios de comunicación e os responsables políticos. E pídovos que teñades forza para seguir traballando con tesón neste curso tan difícil. O futuro do país está nas vosas mans, eso é así. Nesta mesa redonda, ademais de min, están outros 3 compañeiros. Sempre queremos que na mesa redonda traer a voz do profesorado participante. Os que me acompañan son profesores como os que estades asistindo e mirando esta mesa redonda, pero eles están aquí porque se presentaron ao concurso, neste caso foron finalistas. Primeiro presento a María Ángel, cada un vai falar un rato. Logo hai unhas preguntas que eu lles lanzarei a eles e a quen queira participar. Creemos que o sistema podería soportar os micrófonos abertos e que facer as preguntas pois activando o micrófono. Imos probalo, se non funciona, pois facémolo polo chat, vale? Pero unha vez que xa lancemos as preguntas, pois quen queira participar pode pedilo, a ver que pasa. Se non, facémolas polo chat e as miramos, polos chats, polo de YouTube e por este. Bueno, entón, quería presentar a María Ángel Martínez Rodríguez, que leva máis de 20 anos na docencia de matemáticas por distintos institutos de Galicia. Eu coincidín con ela no Instituto de Mugardos. Actualmente ten a plaza no IES Agra de Orzán. Participou varias veces neste concurso, sendo os seus equipos gañadores en 2 edicións. A primeira foi na primeira edición co IES Mugardos e o traballo ás novas tecnoloxías fora da aula, que eu lembro con moitísimo cariño. Participou tamén na novena, presentando un traballo que foi a fase final española en Pamplona, que era un traballo interesantísimo de coches versus CO2. Na edición 2020 quedou finalista co traballo Hai máis mulleres que homes no ensino secundario? Mito ou realidade? Esa é María Ángel. Logo, despois de María Ángel, presentarei a Lucía e a Santiago. Entón, María Ángel, tes algo que contarnos? Hola, sí, vou a tratar de compartir pantalla, a ver si... aquí. Ben, vos vou contar un pouquiño a miña experiencia, ou como dixo Covadonga, os distintos grupos que levei durante estes anos, algunha vez fora da aula, outras veces como no 2012 dentro da aula, porque era unha clase pequena de nada máis 5 nenos que recordo con moitísimo cariño. Bueno, ahora xa vos falo un pouquiño da miña experiencia neste último instituto no que estou, no Agra de Orzán.
Estou nun instituto da periferia da Coruña, dunha zona densamente poboada, con un nivel socioeconómico medio baixo. Isto vos lo digo porque temos 500 alumnos, pero deles hai 100 casi de orixe estranxeiro, aparte dos diagnósticos que hai como en todos os institutos. Isto fai que no noso instituto estemos moi interesados porque os nenos consigan levar un título, o título da ESO, e ademais os nenos tamén queren levar ese título. Son nenos que están moi implicados en conseguir ter un título. Bueno, onte mesmo chegou unha nena de fora, temos dous que non falan español, iso é moi normal, nin galego, é moi normal que veñan, vayan, entren, salgan do instituto, hai móvense moito, o noso instituto é de acollemento, moitas veces. Tamén no noso instituto está o Stean Bach e tamén hai un club de ciencias. Bueno, o ano pasado loitamos por chegar a ser do club de ciencias creando o club de matemático. O club matemático creámoslo co grupo que eran 4 nenos, o sea que o club matemático o ano pasado eran 4 nenos, este ano xa son 9. 10, son 10, e máis que serán. O grupo, bueno, pois o grupo que naceu dunha maneira diferente aos outros grupos con que eu traballara outros anos. Naceu por unha cousa particular, por un neno particular. Os pais dun neno que viña diagnosticado como de altas capacidades do colexio solicitaron unha adaptación curricular extraordinaria en todas as materias, pero eu nesa clase, na clase de primeiro, tiña 30 alumnos, dos 30 alumnos, 6 con PT como apoio, centros de francés, unha nena recién chegada do Perú, con desfase curricular. Entón, facerlle na aula, inda que lle facía algunha referencia, algún traballiño, máis foime moi difícil traballar con el na aula. Entón, el mesmo se deu conta e me dixo, e nos recreos, podemos traballar nos recreos xuntos? Eu lle dixen que sí, encantada, pero os recreos son de 20 minutos, casi non se pode traballar. E traía cousas de Stalmat, o que lle facía a el moita ilusión en entrar no Stalmat, pero a verdad, non me considerei capacitada para preparar a un neno para o Stalmat. Entón, lles propuxen, como xa coñecía o concurso, que xa había traballado con ele en Mugardos, que viñeran pola tarde, que viñeran a súa hora de xantar. Que viñeran, porque ademais coincidiu que se descubriu que nesta clase había outros 6 nenos con altas capacidades, por riba da media. Entón, era unha cousa moi curiosa, había nenos por riba da media, moitos e moi interesantes en facer moitas cousas. Eu estaba a súa disposición e me pediron, bueno, pois traballamos así primeiro nos recreos e despois nos mediodías. Como saliu o tema? Pois o tema saliu, eso costou moito, a verdad, costou moito encontrar o tema, porque non sabíamos que facer. Colleron xornais, viñeron 3 martes seguidos hasta que encontraron o tema, os poñeron riba da mesa, de cada noticia salía unha broma, a traballar nos mediodías con eles, e a súa hora de xantar, e a súa hora de lecer. E tamén son nenos, hai que buscar que lles guste estar ali. Entón, de cada pregunta que salía tamén unha broma, unhas risas. Entón, unha destas saliu un artículo do teito de cristal, e non entendiron que era o teito de cristal, o tomaron por algo físico, e empezamos a falar do tema. Entón, contaban, bueno, aquí a nós isto non nos afecta. E preguntei, e por que creedes que a nós non nos afecta? E dixo, bueno, porque aquí todo o que traballades son profesoras, e ben que ganades, non vos vades queixar. E digo, bueno, pero o teito de cristal non vai solo deso, non? E Sabela, que foi a que máis iba polo teito de cristal, foi a que dixo, bueno, neste centro sodes máis profesoras, pero os que nos dirixen son homes. Hai 3, o director, o xefe de estudos e o vicedirector, inda que hai unha muller, a secretaria. E desde máis xa pecharon os periódicos e dixeron, xa, imos con este traballo. Pois así naceu este traballo. Bueno, tamén teño que dicirvos que por fin o neno este que quería unha adaptación curricular, que os seus pais o solicitaban, que xa viña valorado de primaria con esa cousa, hubo que empezar a entrar en secundaria de novo. A burocracia moi lenta e tardou 2 anos en conseguir o que el pensaba e o que é certo que se merece. Este ano xa o pasaron de segundo a cuarto. Bueno, os programas que utilizaron foron os que xa habían utilizado os outros anos.
o ano pasado, que empezaron a traballar o ano pasado, pero tiñan os novos, o Autodesk Steambook, que con este diseñaron, porque xa lles parecía que facer pictogramas con dibuxos eran de pequenos, eles xa iban en segundo, tiñan que facer algo máis avanzado. E despois, cando chegou o confinamento, creamos uns hangouts para falar entre nós, eles crearon un WhatsApp para falar entre eles, e despois un web meeting para falar, para ter reunións. Bueno, me miraron isto, se hai diferencia de número de traballadores e traballadores, bueno, querían comprobar na primaria, na secundaria, na universidade, pero non quedou moi largo. Bueno, tamén teño que decir que isto non conta para a nota, que o fan voluntariamente, e que tiveron que vir algún xoves, tiveron que ver, bueno, pareceme de moito mérito. Definiron os obxectivos, e me fixo moita gracia un deles que puxeron desmentir a afirmar que hai máis mulleres que home no ensino, o sea que non estaban de acordo con que a súa teoría iba a funcionar ou non. Digo, pois está ben, que vos propoñades que igual o que pensades non é certo. E despertaron a conciencia de igualdade de xénero. Para recoller os datos empezaron na páxina da Xunta, ao principio non houve ningún problema, vedes aquí o noso centro, o nome do director, o do vicedirector, a unha única muller, Amparo, a nosa secretaria, pero sí para encontrar o profesorado. Eles tiñan pensado facer unha mostra, pero non houve mostra que facer, só encontraron 89 nas páxinas web dos centros educativos, así que colleron os 89 que encontraron. Aquí están como foron buscando os profesores, as profesoras, os directores, se era home, muller... Bueno, vos vou falar moi pouquiño do traballo, máis ben de como traballaron. Pareceme máis interesante. Pero sí que me gustaría falar aquí das conclusións que tuveron, porque xa que tuveron tantísimo traballo, que se vexe un pouquiño do seu traballo. Pero, pues, descubriron que había máis homes que mulleres no posto de director en todos os centros de Galicia, polo tanto, na media de toda Galicia. No total de cargos, en canto director, vicedirector, pues en total sí que hai máis mulleres, pero de director non. Pero sí, como tampouco había xefe de adultos, nin menos xefe de adultos ou xefe en outros xefes. O que decía que hai máis directores, hai máis xefe de adultos, outros xefes, e, sin embargo, as mulleres ocupan o de vicedirector, o de secretaria e o de xefe de estudos. En canto a paridade, eles consideraron a paridade como a metade máis un. Se, por exemplo, era de 3, pois 2, 1 lle parecía que era paritario, non? Como buscaron en internet, que era como se debía de considerar un equipo paritario. En canto a isto, viron que, dependendo do tamaño do equipo, os equipos de 4 persoas, que son a maioría, son os menos paritarios. Tamén quero dicirvos, a tamaño do equipo directivo, que canto máis grande fora o equipo directivo, menos mulleres había como director. Ou directora, bueno. Bueno, tamén quero diciros que estaban moi ilusionados por encontrar un tamaño da mostra, bueno, non sei se esta era a fórmula a que eles buscaron máis axeitada, pero que despois non valiu para nada. Eles querían facelo porque lle firon facer as rapazas de Cacheiras e de Ribeira, e querían ser como elas, que xa eran grandes, que xa iban en cuarto, eles querían, pero despois, cando encontraron a mostra, xa tiñan elexido das 4 provincias os centros e todo eso, non valeu para nada, porque desos xustos non coincidiu que non había nas súas páxinas web os profesores. Así que colleron todos os que encontraron. De todas formas, 89 lle deu que había un erro de menos do 9%, e ademais foron vendo que todo que foron analizando, todo foi representativo, todo na mostra do que é a poboación. Como última conclusión do traballo, viron que é certo que no claustros dos 89, nada máis, dos 89 da mostra, hai máis mulleres que homes, os 62,
quixeron poñer un logotipo o que crearon eles con ese programa que buscaron, que non fora sexista, buscaron que os cores non foran o rosa de home, o rosa de muller e o azul de home, buscaron que os símbolos non puxeran faldas nin pantalóns, lle deron moita importancia a todo isto. Ao final, viron isto, que hai un 62% no claustro que son mulleres, isto vai baixando, no equipo directivo un 53% e como directoras un 42%, que eu pensei que va a ser máis grande a diferenza, eu pensei que había moitos máis directores dos que hai, e penso que este último tamén se pode conseguir superarvos. Ben, vos vou falar un pouquiño tamén de como traballamos cando chegou o confinamento. Bueno, cando chegou o confinamento, eu recoñezo que me sentín desbordada, penso que o centro ocupouse moi ben dos nenos, de todo o instituto, de encontrarlles ordenadores, encontrarlles datos, pero eu tiven que aprender a traballar co programa con que nos movemos nós, que é o TOCAP. Tiven que traballar coa aula virtual, que ainda nunca traballara. Aprendín a traballar con Zoom, despois nos dixeron que non, que mellor con Webes. Entón, todo iso para min foi moito. E a verdad, deixei de lado, fixen que me olvidaba do grupo de traballo. Incluso lle mandei unha mensaxe a María dicíndolle, ides anular o concurso cunha esperanza de que me dixera sí, porque a min eu estaba personalmente desbordada. Pero empezaron a chegar, María me dixo que sí, que o concurso en principio seguía, empezaron a chegar hangús dos rapaces, queremos acabar o traballo, queremos seguir co traballo. E non son que de dicirlles que non, inda que eu estaba desbordada. Eu me puxen en contacto cunha reunión con Webes con eles, eles dixen, pero de verdad que estades neste momento seguros de que queredes acabar o voso traballo? E me dixeron, sí, por dúas razóns. E o temos moi claro, queremos acabalo, por favor. E dixen, bueno, e cales son esas dúas razóns? Dixo, unha, que estamos na casa moitas horas, moitas, estamos facendo cousas, hai moitos profesores que han posto moitísimos deberes, hai outros que non, pero estamos moi ocupados, pero con cousas que non nos interesan. Sin embargo, o proxecto é noso, queremos acabalo, queremos facelo, queremos facer este proxecto, podemos. E outra razón era que Andrea, que é a baixo á dereita, íbase do centro e dixo, queremos acabar con ela xa que empezamos con ela. Podemos rematalo este ano, porque eu lles propoñía que deixaran para o ano que ven. E non fui quen de dicirlles que non. Bueno, e aí está a nosa experiencia moi resumida para non aburrirvos. Pena que non puidera haber, como se chama eso que fixechedes o ano pasado, unha exposición deles. Sí, a exposición dos traballos. Bueno, moitas gracias, María. Desde logo, creo que o teu perfil moita xente estará véndose reflexada ante esos problemas que ti contas na aula. Moitas grazas e logo continuamos. Lucía Penas Vázquez. Hola. Pois Lucía é licenciada en Ciencias Empresariais pola Universidade de Santiago e actualmente é profesora no CPR San José de Pontedeume, dende o ano 99. Actualmente imparte matemáticas en cuarto de ESO e tratamento informático da información nun ciclo de xestión administrativa. Comezou a traballar con proxectos estatísticos no curso de terceiro de ESO no ano 2014 e dende ese momento sempre presentou os traballos do concurso Incubadora, diela que co fin de motivar ao alumnado. No curso 14-15, o traballo Unha pregunta, por favor, recibeu unha mención e o curso pasado, o seu traballo En casa confinados, quedou tamén finalista. A forma de traballar que se mostran nos traballos, que varían de tema cada ano, é a elección do grupo de alumnado. E obtivo tamén un accese no primeiro curso de Innovación Educativa convocado pola FERECECA, Escolas Católicas de Galicia e SM en España, en febreiro de 2020. Queremos que o concurso esténdese a todo tipo de centros, privados, públicos, concertados,
Lucía está aquí como representante. Lucía, fálanos da túa experiencia, tamén distinta da de María Ángel, xa veredes. Sí, bueno, bons días. Primeiro, grazas por invitarme a participar na mesa redonda. Vou compartir a pantalla xa. Vale, como ben decías, o proxecto, bueno, en Casa Confinados, é un proxecto que se fai íntegro no confinamento. De todas maneiras, é un pouco diferente do anos anteriores, polo tanto, vou facer un pouco de historia, non? De como foi pois este proxecto, que o deseño que levou o ano pasado o premio, pero o proxecto nace en principio, bueno, porque a min gustame moito a estadística, sempre me gustou, e bueno, cando o centro preséntase a un cambio metodolóxico, e presenta ese cambio metodolóxico que abarca desde infantil ata cuarto da ESO, presentas os premios da Fundación Barrié alá polo ano 13-14, pois denos o premio. E un dos proxectos que levábamos a cabo no centro, que o fixéramos no mes de novembro, era un proxecto interdisciplinar no que, entre outras cousas, se facía un estudio estadístico sobre os hábitos saudables dos nenos, dos rapaces do centro, non? A partir de aí, bueno, pois, o traballo fixose naquel momento pois, no mes de novembro, expúxose, como veredes despois que facemos sempre, nos pasillos do centro, e cando o personal da Fundación Barrié visitou o colexio, bueno, pois para ver como estábamos traballando, o viron exposto no pasillo e preguntaronme por que non o enviaba ao concurso. Un concurso que naquel momento eu non tiña nin idea de que existía. Por outra banda, ensinaronme as bases, pero claro, cando lín as bases non se adaptaba no canto o número de rapaces que podían participar, porque o concurso estaba dirixido a grupos como máximo de 4 rapaces, estos non me acordo ahora mismo cantos eran, pero podían ser 20, non? Entón, claro, falei con eles e dixen, vamos a ver, isto non cumpre as bases. E, bueno, pois o vamos consultar. O consultaron e dixeron que sí, que non había ningún problema, o sea, que era un pouco distinto, pero que o presentara igual. Que, bueno, que puxese a 4 rapaces representantes no traballo, ainda que aparecesen todos os demais, e que o único problema que podía haber é que, caso de levar algún premio, pois que só 4 deles poderían ir a recibilo, non? Bueno, pois iso foi o que pasou, que acabou con unha mención e tivemos que ir a Santiago a recoller o premio. Para ir a recoller o premio, ao final, tampouco foron todos, porque, bueno, a min creámaseme aí un problemilla, e que no meu coche non os quería levar a todos, polo tanto, un deles coincidía que era o fillo dunha amiga miña, que ademais tamén era profe, entón a levei a ela e o seu fillo, e ala fomos os tres a experiencia, non, que resultou moi positiva. A partir de aí, todos os anos, seguín co proxecto, que pasa que xa un pouco desvinculado de outras asignaturas. Ao ano seguinte comecei a dar tamén tecnoloxía no curso terceiro da ESO, entón o vinculei coa miña, o sea, coas dúas miñas materias, non? Pero por tema de horario complicábase moito estendelo a compatibilidade horaria con outras asignaturas, non? E darlle continuidade, pois, a estendelo, por exemplo, a bioloxía ou educación física, como había sido no ano anterior. Todos os anos o presentamos o concurso, pois porque a eles lles motivaba máis, non? O sea, que houvese un final ao acabar o proxecto. Bueno, pois aí vedes os diferentes temas, non? Por exemplo, o tema dos hábitos saludables, o tema dos hábitos de lectura, o uso dos teléfonos móviles, as tecnologías musicais. Sí que é certo que, como decía Covadonga na presentación, o tema o elixen os alumnos. Se ven nos primeiros anos, non era así. O que pasa é que a partir do momento dixen, bueno, pois vamos a facer que eles tamén participen no proceso do diseño do proxecto, non? Intentei sempre que fose posible encontrar pois, datos estadísticos pois reais, non? Do INE, do IGE ou de outras estadísticas que estivesen publicadas dirixidas, lóxicamente, ao mesmo rango de idade no que se iban facer o noso estudio, para poder despois comparar datos reais cos datos que, bueno, os reais, oficiais, cos datos que eles iban obtendo e ver se realmente pois, iban moi desencaminados ou non. Como xa decía, pois iso, é un proxecto de aula, non é un proxecto de 4 alumnos, un grupo de alumnos, e, por tanto, desenvolvese dentro do horario lectivo, vai incluído na programación. O alumnado toma decisións durante todo o proxecto porque, bueno, vai escoller, pois iso, o tema, desde onde se empeza a aplicar, moitas veces que tipo de preguntas facemos, colaboran o alumnado e as familias do centro,
en función dos cursos ao que se elixen. Por exemplo, houve anos no que colaborou todo o alumnado de quinto de primaria ou de terceiro de primaria ata cuarto da ESO o ciclo formativo, outros anos pois desde quinto. As familias, cando están involucradas no proxecto, involucras a todas, es decir, de infantil ata cuarto da ESO. Bueno, é un proxecto que ao final eles recordan como os alumnos que o levaron a cabo, porque foron eles a facer o proceso, bueno, a toma de datos, non me salía, e a su vez recordan cando os maiores viñeron a facerlles a enquisa nunha clase. Entón, cando chegan a terceiro, ole, cando vamos a ir polas clases a facer esa enquisa? Entón, eles lles gustan moito este proxecto. É un proxecto, polo tanto, de colaboración, é un proxecto sempre no que utilizamos documentos online, sempre dende o principio, menos un ano, que o primeiro ano creo que foi, que tivemos que utilizar follas de cálculo que despois uníamos e que, traballábamos offline, pero xa cando apareceu a oportunidade de traballar con Google Docs, pois a cousa simplificouse moito porque permitía traballar a todos á vez, non? Nunha mesma folla de cálculo con moitas follas, unha que iba globalizando os datos, e despois a presentación do informe, o informe final facíamse sobre unha presentación, que era un documento online compartido no que tamén traballaban todos. Xa decía, como decía antes, ao final, nalgúns deses estudios introducíronse datos reais para poder comparar. Unha das actividades que algún ano si se levou a cabo, o ano pasado non, o de estadística en Santiago. É unha visita que lles gusta moito porque ven como isto no mundo real. Aí vedes fotos, por exemplo, facendo eles propiamente unha enquisa, como as que fan as persoas cando o IGE as fai. Visitaron tamén a sala, por exemplo, onde se recollen todos os datos, os servidores. É unha visita moi interesante, pero non se pode levar sempre a cabo porque, como somos un centro pequeno, as visitas as facemos 2 cursos sempre xuntos, terceiro e cuarto da ESO, entón se vamos un ano, o ano seguinte non podemos repetir. Entón, normalmente faise cada 2 anos. O que si facemos sempre é utilizar a información que teñen no portal educativo, onde eles investigan como se leva a cabo todo o proceso, porque aí está toda a información. É unha información dun organismo lóxicamente real, que saca datos reais todos os días, é moito máis interesante que un libro de texto. Ben, como os decía antes, as tomas de decisións, sacando os primeiros anos, sempre as toman os rapaces, dende o tema, a que población o vamos dirixir, elixen de que curso. Hai cousas moi curiosas, porque claro, o tema hai de todo, xa dixen antes que houve temas de todo tipo. Lóxicamente, o ano pasado había un tema aí que nos estaba empezando a rondar, isto no mes de febreiro, cando lles pedín que elixise, cando dedicamos unha parte dunha sesión a elixir un tema, o tema que saiu polo medio foi o do coronavirus, porque era un virus que aparecía por aí nas noticias, finales de marzo, de xaneiro, mediados de febreiro, xa non recordo cando fixemos, porque foi un momento aislado, pero sí que xa aparecía por aí, saían moitos temas repetidos, eles interesan moito as redes sociais, os teléfonos móviles, as actividades de lecer, pero, ese aí, ao final, foi o tema que elixiron, entón, estábamos aí co tema xa previsto. O seguinte paso sempre é decidir a partir de onde empezamos a realizar os cuestionarios. Sempre facemos cuestionarios que sean sinxeros, pero como decían antes as compañeiras, unha vez que o faz, unha vez que toman os datos, sempre encontras que algunha pregunta non se entendeu ben, porque, lóxicamente, había algún problema coa formulación, pero nos dimos conta despois, sempre se separan por sexo, rapaces e rapazas, porque creemos que é un dato, lóxicamente, que tamén dá moitas diferencias de respostas entre uns e outros. A veces, os datos se recollen sempre por cursos, menos tamén no ano pasado, e podemos extrapolar tamén, es decir, sacar datos dun curso e outros separados, porque os traballamos así, inda que despois no informe non aparezcan sempre a diferenciación. E, sempre eximos o censo total da población, porque o centro, xa decía antes, era pequeno,
bueno, consideramos que o número de cuestionarios é totalmente abarcable, ademais a ser moitos alumnos os que traballan con eles e non terían para traballar 4 cuestionarios cada un e tampouco consiste neso, non? Cando interveñen as familias, o número de cuestionarios, lóxicamente, aumenta moitísimo, pero, bueno, aí tamén ven os problemas que hai de organización, que pasa se perden un cuestionario, que pasa se os cuestionarios están mal cubertos. Entón, hai un traballo que, lóxicamente, este ano pasado non se pode levar a cabo, xa os digo agora por qué, que levan unha serie de horas, bueno, de horas non, pero sí un par de sesións como mínimo, de organización. Eles se organizan, deciden, bueno, nos vamos a un curso e a outro, a mellor tocanlle 2 cursos, non? Entón, organízanse, o que antes decían, no noso centro, a verdade é que todo o profesorado está disposto a colaborar, non teñen problema, e, lóxicamente, temos que avisalos, entón aí entra a miña función tamén como titora do proxecto, envío un correo a todos os profes para comentarlles que na miña sesión de mate os rapaces van a ir ás súas clases para facer o cuestionario, que se alguén non pode ser nesa hora, pois que me avise e que me diga cando pode ser para ir noutro momento, non? Porque xa non é a primeira vez que, ao mellor, esa hora xusto coincide cun examen noutro curso e non vai deixar o examen por rellenar o cuestionario, non tería lógica, polo tanto, o fan noutro momento sen problema ningún. E, bueno, aí vedes, imaxes están en castelán, veis que hai unha mezcla, pero porque son fotos de trozos do informe de outros anos. Todo despois faise de forma, se decía, digital, sempre a través de Google Docs. Claro, que neste ano sería un pouco inviable o que estamos facendo aí, que compartir ordenador, compartir papéis, non? Como vedes, o noso centro está sempre organizado en equipos, menos este ano tamén. Entón, os rapaces traballaban en equipos de 4, repartían os cuestionarios que tiñan, por exemplo, a min tocoume cuarto da ESO e terceiro de primaria, traballan e fan o volcado deses datos na folla de cálculo, non? Despois, esos datos, eso sí que o automatizábamos, que todos os datos que les iban volcando automáticamente pasaban a unha folla global, porque senón o proceso sí que é moi largo e as sesións non dan para poder facelo, pero cada rapaz, cada grupo de traballo traballa sobre 2 cursos concretos, non? Polo tanto, é un traballo totalmente interdependente, é dicir, que se un equipo non traballa, non sigue o ritmo, os demais non poden seguir, porque os datos globais non están terminados, non? Sempre se levan a cabo, todo o proceso de forma simultánea, compartindo, os recursos neste caso que tiñamos na aula, a mellor un ordenador por equipo, 2 ordenadores por equipo, porque no curso de terceiro, curso de terceiro concretamente, non tiñamos ordenadores no cole, os alumnos traían os propios ordenadores, tirábamos de aí. Moitas veces, porque tamén nos resultaba moito máis sinxelo e unha pérdida menos de tempo o ter que desplazarnos á aula de informática, non? Porque entre as idas e as venidas perdíamos 10 minutos e desta maneira quitábamos de portátil e andando, non? Unha vez que todo ese proceso estaba listo, de volcado de datos, tiñamos que depurar os cuestionarios tamén antes, pasase a elaboración dos gráficos, nas follas de cálculo tamén, e logo a elaboración de informe na presentación. Claro, durante todo este proceso, os rapaces aprenden o manexo de Excel, aprenden a facer fórmulas, a utilizar funcións, a facer gráficos, a elaborar presentacións, a redactar mellor do que redactan, é dicir, é un proceso moi enriquecedor, non? Finalmente, o decíamos antes tamén que é moi importante a expresión oral na docencia, sobre todo, traballase moito tamén, e sempre conclúe con unha exposición oral do traballo ao resto. É dicir, a veces o fixemos incluso en outras aulas, non? Un grupo vai a unha aula e explica os resultados aos rapaces de sexto de primaria, explica o informe. E outras veces, dependendo do tempo, non era posible e o facíamos na propia aula, non? Facíamos como unha especie de exposición oral por partes. Sempre se evalúa, é dicir, sempre un proxecto que é avaliable,
bueno, aí tedes parte da rúbrica pois, que se empregou pois, en algún ano, non me acordo ahora mismo en cal collín, pero bueno, sempre está evaluado por rúbrica. Aí os vedes tamén facendo a confección do mural, que é o que se expón no pasillo. Sempre se vai facendo tamén como facían outro grupo das alumnas que decían que habían aberto un blog. Nós temos todos blogs de aula en todas as aulas do cole tamén. Este proceso vais explicando no blog de aula e logo tamén ponse todo o estudio final, non? Ese estudio, ademais, vinculase coas redes sociales, polo tanto, ao final, todo o mundo ten acceso a coñecer pois, os resultados. O ano pasado, bueno, pois xa dixen que no mes de febreiro tiñamos elexido o tema do coronavirus. A partir de aí, bueno, empecé a ver que podíamos preguntar, porque claro, era un tema que veíamos así, un pouco de lexos todavía, pero a medida que avanzaba o tempo, bueno, pois empezamos a ver, os profesores empezábamos a ver que a cousa non pintaba ben, había rumores de que nos ian pechar as escolas, entón, bueno, a mí empezoume a pillar tamén autor e dixen, bueno, isto nos vai pillar en casa, como nos manden para casa, nos quedamos en a recollida de datos, elaboramos o cuestionario e o cuestionario íamos pasar o día 16 de marzo. Claro, a 14 de marzo, bueno, o 12 de marzo, que era o xoves, tiñamos o cuestionario elaborado. Bueno, pois aí o cuestionario pois, iba un pouco de que crees, o sea, que é o coronavirus, un pouco para saber tamén que coñecementos tenía a xente sobre o que se nos avecinaba, non? Era un enfoque totalmente distinto ao que tivo o final. Bueno, tiñamos o xoves todo preparado, xa enviáramos o correo para pasar os cuestionarios o luns e o 13 de marzo enviáronoslo para casa. Co cal, como decían, pois, como decía a compañeira antes, pois os primeiros días a verdade é que o proxecto quedou así como debaixo da mesa, non o volvín a tocar e dixen, bueno, claro, tiñamos que poñernos un día para outro pois a pensar en moitas cousas, en como comunicarnos cos rapaces, en chegar a todos, en que todos tiveren os medios, en como organizarnos. Claro, eso levounos pois unha semana. A verdade é que, ao final, tamén, como no noso centro sí que vamos todos mi a unha, non? Bueno, no meu caso, además, que era unha xefa de estudos, pois tamén tocoume unha labor aí como equipo directivo de coordinación do centro tamén, e, polo tanto, pois, o proxecto de estadística quedou nun segundo plano momentáneo. Bueno, pasaron as 2 primeiras semanas e eu decía, pois, isto non pode, o sea, como vamos deixar de facer este ano? Porque é un traballo moi interesante, eles estaban ilusionados, e dixen, bueno, pois a ver, xa que este ano todo digital, o sea, agora todo digital, digo, como podemos facer? Bueno, pois o falamos, o pensei, dixe, pois xa está, Google Forms. Entón, dixen, pois, autorizamos os formularios de Google, temos que dar unha volta a todo, porque, claro, non era posible facelo xa o que íbamos facer, porque o que nos tiñamos posto no cuestionario, que era un pouco de que o que ti pensas, que crees, que faz, que terías que facer, que un pouco sobre o coñecemento do coronavirus, a prensa, a radio, a tele, o sea, todo o mundo estaba bombardeado xa de información 15 días despois do que era o coronavirus. Bueno, empezaban a aparecer na prensa algunhas noticias sobre como estaban levando os rapaces ao confinamento na casa, de as tarefas escolares e máis, e dixe, pois xa está, vamos darlle unha volta e vamos facer dúas cousas. Primeiro, facemos o estudio sobre este tema, ver como está levando o confinamento os rapaces do noso centro, e por outro lado, como centro, tamén nos dá unha información, aparte de que xa tiñamos todos os profesores e os tutores, a dirección e demais, pois unha información pois, que nos quede, non? Para, bueno, pois non para a posterioridade, pero porque esperamos que non se repita, pero bueno, que sí que nos quedamos, non? Como cole. Entón foi cando lle demos o xiro. Pensamos que, bueno, o quinto de primaria era o curso onde poderíamos empezar, era xa o que íbamos a facer no outro tema que tiñamos, ata cuarto da ESO, non? A población obxectiva eran 120 persoas, o lanzamos a todos, pero ao final nos respostaron 86. Todos recibiron o correo porque aquí enviamos un correo a todas as familias dos alumnos a través dos titores, que é o que tedes aí.
tiñan o formulario para cubrir, o podían cubrir desde calquer dispositivo, e o que si lles pedíamos tamén era que nos enviaran unha foto pois, coa complementación do cuestionario, porque claro, tiñamos tamén que documentar todo o proceso, entonces lles pedimos que nos enviaran unha foto ao correo que tiñemos como información de familias para cousas así, e bueno, e recibimos unha serie de fotos e fomos pois, tirando así todo a golpe de correo electrónico e formularios. Como actividade introductoria e aproveitando os datos que nos desbordaban neses días, propúxenlles que se lanzasen á prensa e que buscasen información estatística alá por onde a encontraran, non? Artículos bueno, que lóxicamente parecesen fiables, non? Pois en artículos de prensa, en periódicos digitais e demais. E abrimos un muro, un Padlet, que me imagino que é unha ferramenta que todos conocedes tamén, e que aí fosen pois, enlazando esas noticias e partimos dai un pouco para comentar, non? O sea, unha actividade pois, para comentar como a estatística nos estaba invadindo nesos últimos 15 días, non? Pasado o toque de alarma. Este é o cuestionario, non é un cuestionario tampouco moi largo, si diferenciado por sexos, aínda que non por cursos, era un pouco complicado, é dicir, lanzámonos un pouco así a aventura, sendo todo dende casa, dende o principio, e, bueno, tendo en conta que non todos os alumnos, como os direi, bueno, como xa vos digo, adelanto agora, non todos teñan os mesmos medios, non todos teñamos a mesma conexión, incluída a miña, que non era moi boa, algúns só tiñan teléfono móvil, entonces, bueno, traballar en follas de cálculo non lles era igual de posible que cando estábamos no centro co ordenador. Bueno, pois foi un traballo un pouco máis simplificado. Dimosles un plazo para cumplimentarlo e sabedes que Google Forms pois, saca xa directamente unha folla de cálculo e confecciona os gráficos, pero claro, a información así non era coa que te iban a traballar porque senón xa era demasiado fácil. Entón, sí, saquei a folla de cálculo e o que lle din a cada un, claro, aquí xa non podíamos traballar por grupos, porque non podíamos contar con que cada un se tivese que conectar, ademais de conmigo, cos demais, pois a cada un asignelle unha pregunta ou dúas, creo que eran dúas, coas respostas, é dicir, por exemplo, a que tedes aí, non? Pois o número de respostas e as posibles respostas de cada unha. E, como vedes tamén na pantalla, pois algúns o tiveron que facer a mano, como fai pois 20 anos, e outros o fixeron en Word e outros en Excel, había de todo, non? Porque xa digo, non todos tiñan os mesmos dispositivos. O que si despois era o traballo que facía detrás, era pasar esos datos a man, os pasaban a folla de cálculo para que tivese pois, todo a maior presentación posible de cara a volver a pasarllos a eles para a seguinte fase, non? Entón, unha vez que eles recolleron os datos, fixeron as táboas, a partir de aí viña o cálculo de parámetros, entonces xa cando paselles as tablas coas frecuencias e as porcentaxes para calcular todo. E tamén vedes aí pois, que algúns os fixeron a mano porque non tiñan outra forma de facelo. Daí sí que lles pasei os gráficos porque, aparte de aprender o Excel, esta vez tampouco considerei que fose posible, porque non todos poderían facelo e tampouco tiñamos moito tempo, porque sí que é verdade que, aínda que nas primeiras semanas, bueno, todo era moi novedoso e todos que traballaban de 9 a 2 ou de 9 menos cuarto a 2 e demais, a medida que pasaban as semanas, o no informe consta, non? Xa empezaban a espaciar as tarefas entre a mañán e a tarde. Nós somos un centro de xornada continua, temos un horario pois, de 9 menos cuarto a 2 e cuarto en secundaria, pero xa víamos que non era así, é dicir, xa recibíamos tarefas ás 8 da tarde, ás 10 da noite, non se conectaban sempre as clases online, había que estar moi encima para que o fixeran, os pais a veces estaban na casa, outras veces non, é dicir, xa veíamos que a medida que o tempo pasaba, pois non, a cousa non era igual de fácil. O que sí traballaron todos de forma simultánea, salvo algún caso concreto, foi no informe final, porque aí sí que todos tiñan forma de facelo, porque era unha cousa moi parecida pois, ao Word ou PowerPoint, non tiña máis dificultade, non como o Excel, e compartirles pois, aí unha presentación e o fixeron eles. Non? E, bueno, de aí, pois, aí temos algunhas das preguntas, porque, lóxicamente, despois hai que facer a interpretación.
E, bueno, es que tápame aquí a barra e non vexo cal é a pregunta. A ver, non a podo sacar. Non vexo a barra. Bueno, da igual, é que non vexo a pregunta, por exemplo. Como fais as túas tarefas escolares, non? Pois aí vedes que, o que se decía antes, non? Que xa moitos a repartían entre mañán e tarde cando nós somos un centro de mañán. Tes ordenador ou tablet para uso exclusivo ou tes lugar de estudio, pois si veíamos que todos prácticamente tiñan un lugar de estudio, que non todos tiñan tablet ou ordenador para uso exclusivo, pero tamén sí que é verdad que veíamos que era un porcentaxe moi alto, non? O sea, que casi que era un pouco raro, pero que sí, que se non era unha cousa, era outra, pois que non estaban tan mal equipados como en principio podería pensar, ou como estábamos escoitando que pasaba noutros casos, non? O tema da conexión, somos un entorno, bueno, pois Ponteume unha vila rural, que non temos unha conexión aí maravillosa, teñemos moitos alumnos de fora do centro, de moitas aldeas ao redor, incluso poblacións máis pequenas, e, bueno, a veces a conexión pois tamén era a través do móvil, aínda que sí, teñamos a sorte de que todos de alguna maneira ou outra podían conectar, é dicir, tivemos simplemente un caso puntual de un rapaz ou unha rapaza que lle tiveron que levar as tarefas a casa a través do concello, non? Nada máis. Bueno, estos serían, pois xa digo, máis resultados, non me quero estender moito. E como conclusións, pois ao final pois veíamos que tamén éramos bastante privilexiados porque máis da mitad dos alumnos encuestados vivían nunha casa e de estos, os que vivían nunha casa, pois un porcentaxe moi importante, prácticamente todos, non o vexo agora tampouco no Tapa, tiñan un xardín, unha terraza, un patio, o cal era pois moi diferente ao que estaba pasando nas cidades, non? A xente pois estaba encerrada en pisos e aquí os rapaces pois tiñan pois outro tipo de vivenda, non? Bueno, non quero estenderme, xa digo, porque senón non sei que hora é, a 1:20, moi tarde É xa. un pouco tarde, sí. Ademais, Sí. lembro que os traballos están colgados tamén. Sí, por eso. Entón, nada, simplemente o comunicamos e xa digo, estas foron as dificultades que fomos atopando e que bueno, que xa comentei, non? Como que cambiar todo de golpe por razo, que os alumnos non tiñan conocimientos de Excel, o tema das conexións a internet e o aporte social, pois que a nosotros como centro pois nos aportou esta información. E bueno, pois nada máis. Moitas gracias pola vosa atención e Gracias a ti, Lucía. Desde logo, é un exemplo de traballo colaborativo moi interesante, pero quería, como presidenta do xurado do ano pasado, pois quería decir que, como ves, o feito de participar todos parece que bordea as bases do concurso, por iso o que se te comentou era que o traballo tiñan que presentalo ata 5 rapaces cunha profesora, e eses serían os 5 que levan o peso de todo, porque non se pode deixar atrás todo este traballo, entón nós o que queremos é abrir portas, pero claro, temos unhas bases que ademais veñen dadas pola SEI, e por iso hai que asustarse a elas. Vale, por iso era o comentario, pero é que é un traballo increíble colaborativo. Moitas grazas e parabéns. A vos, grazas. Está. Bueno, pois quédanos a última persoa da mesa redonda, que é Santiago Covelo, outro perfil distinto, Santiago Covelo Bugallo, porque este é un rapaz máis novo no ensino, estudou matemáticas na Universidade de Santiago, fixo o máster en modelización numérica nesta universidade, pasou antes, traballou en matemáticas aplicadas, en modelos matemáticos, para o comportamento dinámico e a toma de decisións do coche autónomo, pero dende hai 3 anos é profesor de secundaria. O curso pasado preséntase por segunda vez ao concurso co traballo Fake News confinadas con 4 rapaces do IES Mestre Landín de Marín e quedou finalista. Este ano está no IES Vilalonga de Sanxenxo. Santiago, estás por aí? Aquí estou, bons días, Covadonga. Ala, Que tal? que nos contas? Bueno, pois eu vou contar rapidamente o que foi a miña experiencia sobre realizar un estudo estatístico, pero no confinamento, porque, bueno, un poquinho a diferenza das compañeiras María e Lucía, eu o traballo iniciei-no durante o confinamento, xurdiu aí a marcha deste traballo. Creo que xa se pode ver a miña pantalla compartida, non? Non. Ainda non? Vale, pois un segundiño que comparto rapidamente.
A ver... Vale, xa vedes a presentación, non? Entendo Sí. que sí. Bueno, pois, un pouquiño, claro, estamos en pleno confinamento e eu estaba, pois, como o resto dos compañeiros, con 60, 70 mensaxes diarias das tarefas dos rapaces, non? Entre todas esas tarefas, sempre atopaba unha especie de bulos que pasábanse entre eles ou por Twitter, redes sociais en xeral. E algunhas delas eran pois, preguntas como estas. Profe, temos unha proba xeral común en Italia. Sempre facían referencia a Italia. Como en Italia iban a probar todos, si iso era certo aquí. Contábamos outras do estilo de profe, xa non temos que traballar máis, non? Xa se acabou o que é a parte de tarefa do curso e xa estamos todos aprobados. Non? Ese era o tipo de preguntas que eu contestaba diariamente entre as tarefas que me entregaban. Tamén, xunto con isto, xurdiu esa especie de vídeos ou de mensaxes que nos chegaban a nós nas redes sociais. O famoso vídeo ese das colas nun supermercado que dicían que era en Madrid, colas porque faltaba abastecemento de material básico. Bueno, pues, resultou que era Alemanha no 2011. E, bueno, por a venta dun produto electrónico moi novedoso. Tamén outros vídeos un pouco máis macabros de cousas fúnebres do COVID, dun hospital madrileño que resultou ser no Ecuador. Entón, claro, entre as constantes fake news que estaban atosigando os alumnos e a min, e, bueno, a posibilidade de intentar ampliar materia, porque estábamos nunha etapa na que non se podía ampliar materia, sabendo que a estadística quedaba totalmente illada e que non se iba a dar, pois decidín intentar plantexarme a idea de ese intento con eles facer un traballo estatístico sobre as fake news que cada día eran máis constantes nas redes sociais e tamén, bueno, nos medios da prensa. Entón, claro, o primeiro punto complicado para facer un traballo 100% online na rede, penso que foi o saber se o alumnado estaba interesado en facelo, claro, porque ao non estar cara a cara con eles, non podes saber se realmente teñen interese en tratarse de aventurar neste traballo para que logo deixalo medio facer, pois non era tampouco moito agrado. Entón pregunteilles, bueno, a miña idea foi mandar unha especie de mini traballiño de buscádeme por aí cousas sobre as fake news. E se eu cando eles os fixeran recibía boas respostas, pois, bueno, aventurábame no traballo. E así foi. Buscaron moita información, gustoulle moito ese tema, o cal a mí sorprendeume moito, e contáronme cousas como estas que están aquí, que as vacinas causaban autismo, como foi unha nova moi famosa que apareceu no 2012, pero xa era dunha revista antiga, ou de que o Papa Francisco apoiaba a Trump, bueno, distintas novas que eles veron por aí que eran falsas e que realmente, pois, motivounos moito no traballo. Entón, xa con isto, e dixen, bueno, pois imos adiante e así estes 4 alumnos, por certo, eran 4 de primeiro da ESO, pois imos intentar facer un traballo estatístico. Eles non tiñan ningún coñecemento de estadística, pero tiñan moitas ganas, e iso realmente era importante. Sobre todo, intentar sair da rutina de que era, pois, de estar na casa, xogando videoxogos ou simplemente estando cos pais. O primeiro problema que tiven foi, claro, como vou me reunir con estes rapaces? Por un lado están as videoconferencias. As videoconferencias todas coñecemos, teñen certas vantaxes e desvantaxes. Eu tiña na mente utilizar Classroom, pois, mediante o correo mail, pois, responder certas dúbidas e cando eles non estivesen moi seguros de algo, subirlle un vídeo a Classroom. Claro, tiven valorando esa opción, intentei aprobar un día, non vin por resultados porque o feedback era moi lento, entón considerei pois, utilizar o que nos recomendaba a Xunta para as videoconferencias, que era Webex. Bueno, a ventaxe obvia é que, claro, explicar e dar resposta a dúbidas é moito máis sinxelo aquí. O alumno, ao momento, comprende perfectamente o que lle queres dicir. Outra cosa interesante que ten, obviamente, é que o grado de complicidade do alumno é moi importante. E isto sí que quería destacalo, porque grazas a estar constantemente nas reunións semanais, notaba que eles sentíanse parte moi activa do traballo en sí, pero de feito moito máis activa que a min, é dicir, eles xa se sentían donos do propio traballo. E logo, o máis importante, e o que de verdade sorprendeu-me moito, foi o feito de que, grazas a unha conexión simultánea por Webex, xunto coas ferramentas que despois vou explicar para traballar online, o traballo simplificouse moitísimo. É dicir, traballaban de forma cooperativa a niveis, bueno, inimagináveis. Eu comenzaba facendo anotacións, axudándoles, dándolles respostas, incitando a que respondesen outras cousas, pero que nos últimos días deixei completamente de traballar. Eu estaba aí como dun oínte. Simplemente miraba como eles traballaban. O sea que, bueno, eso era algo moi, moi, moi importante.
Os inconvenientes, bueno, o de sempre. Facía falla un ordenador propio, que neste caso o alumnado estaba dentro do proxecto Avalar, entón todos tiñan eses pequenos ordenadores HP, pero que son de software libre, Ubuntu, e que, aínda por riba, estaban capados, co cal non podían instalar o programa de videoconferencias. Pero, bueno, isto resolvese rapidamente pois, cunha tablet ou un móvil para a parte do que é a videoconferencia. Tamén, bueno, aquí quería destacar que hoxe en día, de facer outro traballo, bueno, en parte recomendado por eles, a parte de videoconferencia trataría eu de cambiala por quizá un programa estes como Discord, que os rapaces están moi familiarizados, onde simplemente comunícase coa voz, non fai falla que hai unha conexión vía audio ou vía visual, porque, bueno, además de tirar moito de internet e de ser preciso unha boa conexión a internet, o alumnado non se sente moi cómodo tampouco transmitindo a súa imaxe. Entón, bueno, para futuros traballos, Discord, se alguén quere facelo, pois é algo moi interesante. E logo, bueno, xa falando do traballo en sí, como traballamos? Claro, todo 100% na rede, non había posibilidad de quedar con eles, pero aquí xurdiu o gran abanico de ferramentas que presenta Gmail, Google. Unha conta Gmail que é 100% gratuita, temos multitude de ferramentas. A primeira de todas, a mesma que utilizou Lucía, penso, un editor de texto online. Isto é similar a Word. Beneficios que ten o editor de texto? Bueno, permite traballo simultáneo. Iso é unha cousa que eu coñecía, pero non sabía a capacidade de simplificación de tarefas entre o alumnado e entre min. O sea, simplificoume moitísimo a vida. Eles comezaban redactando pois, as preguntas ou mesmo facendo a memoria final. Comenzaban facendo a redacción, eles mesmos, pois, cando un acababa o seu párrafo, correxía do compañeiro, facía anotacións, mirabas que interactuaban moitísimo. É dicir, o grado de traballo cooperativo foi absoluto. Ademais, como dixen antes, de fondo tiñamos sempre a videoconferencia, como se ve aí nesa imaxe, está de fondo a videoconferencia cos 4, onde, claro, cada un está falando, comenta os erros que comete, se fai unha falla de ortografía, é dicir, todos os posibles erros que hai, pois, facíanse de forma interactiva entre todos. Despois de utilizar ese programa para facer as respostas ás preguntas e mesmo a memoria final, toca a parte do cuestionario. Eu utilicei tamén o gratuito de Gmail, o formularios de Google. Formularios de Google é unha ferramenta básica, moi sinxeliña, alumnos de primeiro da ESO, os que eu utilicei, traballaron perfectamente. E que, además, danos moita información de cara a aquela xente que quere hacer un traballo máis complexo, digamos, un traballo máis complicado que non se centre tanto na parte de facer o cuestionario, de recoller os datos, porque esta mesma ferramenta pois, anota a data, o tempo, o usuario que o fixo, e logo fai pequenas gráficas, non é un motor gráfico moi importante, pero, bueno, fai pequenas gráficas visuais e intuitivas de cada unha das preguntas e, obviamente, almacena todas as preguntas nunha táboa xeral. Logo, é moi intuitiva, digamos que aforras tempo se o teu traballo quer ir máis aló dun estudo estatístico sinxelo. No noso caso, nós, claro, tratamos sobre as fake news no confinamento e queríamos facer o estudo completo, entón non utilizamos nin a táboa que nos daba esta ferramenta, nin as gráficas porque eran moi sinxelas, porque nós intentamos mezclar diferentes preguntas para facer gráficas estatísticas xerais. Pero, bueno, é unha ferramenta moi recomendable e que, bueno, o alumnado está máis que familiarizado. Tamén dicir que bueno, a forma de enviala, o usual mediante un correo, ¿no? Este formulario xera un enlace onde ti copias o enlace e envías. Pero tamén te permite, de forma moi sinxela, pois, crear un código QR que poidas pegar, eu que sei, hoxe en día, pois, nun centro de alumno co móvil, saca ya foto código QR e aí ten o cuestionario. Ou tamén, en lugar de enviar o enlace, pois, invitar correos e que eles mesmos vayan a responder o cuestionario, vale? O sea, moi interesante. E, bueno, a última ferramenta que fixemos, claro, eu tiña en mente utilizar el LibreOffice Calc, pero, claro, o problema dos ordenadores, eses ordenadores viñan capados, non podían instalar nada encima. Entón, como se solventou? Igual que cos outros métodos. Gmail ten, dentre as súas ferramentas, unha chamada follas de cálculo online ou algo así. Son moi sinxelas e eu penso que para o nivel da ESO suficiente e sobradamente. É dicir, estas propias follas permiten facer as táboas, frecuencias, agrupalas, bueno, editalas de 1000 formas, e ao mesmo tempo saca os 7 ou 8 gráficos estatísticos básicos, diagramas de barras, pictogramas, de sectores, como vedes aí, é dicir,
permite un bo traballo estatístico a nivel da ESO, pouco máis, e, bueno, ten a ventaxe de que é todo online, é dicir, non hai programas, traballo simultáneo, é dicir, neste caso particular, nesa mesma folla que estades vendo, bueno, aí creo que se ve de cor verde un dos recuadros é un alumno e o de cor roxo é outro compañeiro. Entón, cada alumno tiña a súa propia táboa na mesma folla. Entón, mentre cada un creaba a súa táboa, o compañeiro facía a táboa seguinte con outras das preguntas, e logo cada un facía as súas gráficas. Entón, claro, era pues, algo moi novedoso, moi intuitivo para nós, porque mirábamos sen ter que, pois non sei, imaginávamos nunha aula, pois habería que ir ao ordenador dun compañero que hai unha dúbida, ao ordenador do outro. Desta forma, todos tiñamos o mesmo documento, logo as dúbidas resolvíanse de forma moi rápida, case automática. E, bueno, aquí mostro un pouquiño distintas gráficas, os resultados, que tampouco vou nos contar, pero que sepades que a nivel da ESO, se se quere facer algo sinxelo, resultados gráficos sinxelos, é unha ferramenta moi útil, moi útil. Así un pouquiño, pois, despois de facer o traballo, claro, así, a modo de resumen, así, que beneficios obtiven eu de facer este traballo, que tivemos todos, non? De facer este traballo 100% na rede? Pois o primeiro, que foi o que máis me sorprendeu, que traballamos de forma cooperativa moi ben. Un ano antes, eu houben entregado un traballo tamén neste concurso con o alumnado de bacharelato, e facíamos nos recreos. O traballo era cooperativo, estaba ben, sí, pero o feito de, como dicilo, traballar na ferramenta que eles máis lle gusta, que é a rede, internet, os ordenadores, fai que o seu nivel de ganas de traballar e de involucrarse moitísimo maior. Entón, xa vos comentaba antes, primeiros días eu axudáballes a redactar ou, veña, faced esta táboa, esta outra, pero es que os últimos días facían eles todo. De feito, autocorrexíanse, algún encontraba cousas novas e dicía, podo introducir isto? O sea, o traballo, a miña labor final, máis que de tutor, non sei, era de ointe, o sea, de verdade, unha experiencia moi boa. Tamén, bueno, que ven que, ademais de internet, de estar para Fortnite e os seus xogos, para a búsqueda de información, que era o uso educativo que lle daban ata agora, pois ven como que as ferramentas que presenta Google tamén son útiles para facer cousas estadísticas. No? O sea, é unha boa praxis tamén do internet. Este importame moito, porque aprenderon experimentando a importancia da estatística. Claro, alumnado de primeiro de ESO non tiña coñecementos estatísticos previos. E pouco a pouco, a base de erros, pois entenderon, non, as gráficas, que era digamos, a nosa cume do traballo. Entenderon principalmente de onde salían, que non é a idea dun astronauta. Pois veron toda a base, como se crean, como se xeran, aprenderon a entendelas, aprenderon tamén a ver na prensa, a entenderes como se ven na prensa, o traballo que leva a facer unha cousa destas. É algo moi interesante que veron a utilidade que ten a estatística, pois, nas nosa sociedade, para, como dicilo, para poder, pois, como un medio de comunicación ante calquera dúbida, calquera cuestión, mediante un estudo estatístico, pois eles aprenderon a ver que hai posibles respostas, saber que pasa, que sucede, que pensa a xente, hacia onde vamos dirixidos, bueno, veron unha boa utilidade, non? Outro punto importante, perderon os medios as matemáticas. Bueno, eu se durante o confinamento non sei cantas preguntas respondín destas fake news, moitísimas. Bueno, pero dos 3 anos que levo na enseñanza, que son moi poucos, a pregunta que máis respondo ano tras ano é: profe, e as matemáticas para que sirven na vida real? E as matemáticas para que sirven na vida real? Bueno, pois, esa pregunta, pois, gran parte da resposta veron aquí. Viron que con un traballo moi sinxelo, que eles fixeron de inicio a fin, prácticamente solos, pois obtiveron unhas respostas, pois, home, non dun xornal de prensa, pero, bueno, unhas respostas reais. E iso, pois, gustoulle moito o xeito ese, a verdade. E, por último, dicir que, claro, comprenderon que na parte estatística o feito de cometer erros, pois, na mostra, cometer erros na interpretación da gráfica, cometer erros nas táboas, cambian completamente a interpretación dos resultados. Entón, parece moi interesante este tipo de traballos porque ensínalles que a veces a tendenciosidade ou mentir, é dicir, pois, coller unha mostra non aleatoria, unha mostra que ti queiras, pois pode derivar en resultados moi diferentes aos reais. Entón, bueno, foi unha parte que a verdade gustoume moito. Bueno, basicamente isto era así, a grandes rasgos, a miña experiencia, o que vos quería contar do COVID e do traballo.
A experiencia moi boa, bueno, 1000 anécdotas teño que contar, pero tampouco son aquí sitio para contalas. Pero, bueno, un poquinho foi isto. Pois moitas gracias, Alejandro. Foi precioso tamén escoitarte, ver que dá gusto co profesorado novo que entra con ganas. Esperemos que sigan tendo esas ganas e ti continúa na senda, aínda que sei que queres deixar as matemáticas e pasarte a outra rama, non? No. Bueno, outra rama non, pero pasar a FP, non me contaras algo por estilo. Bueno, a ver, pasar a FP, no. A miña idea inicial, as matemáticas encántame, pero encántame moito a parte da matemática aplicada. A matemática aplicada, sobre todo a enxeñería. Bueno, son moi aficionado a automoción. É certo que na parte da FP, pues, digamos que é máis manual, máis aplicado. Bueno, pois vimos como traballastedes o ano pasado no confinamento, como fuchedes quen de sacar traballos e facer matemáticas e estatística, pero a primeira pregunta que quería facervos, por exemplo, fago ya a María Ángel, como estades a levar este curso, como se traballa este curso con distanciamento, con máscaras, con frío, como está a ser? En xeral o estamos levando bastante ben. Le estamos levando... Bueno, eu recoñezo que son hipocondríaca. Eu nunca traballara, por exemplo, con bata, ahora vou con bata, cando volvo a casa meto 65 grados. Eu recoñezo que a máis agobiada son eu, non os nenos. Os nenos compórtase moi ben en case todos os cursos, excepto nun. Curiosamente, hai un que non hemos dado acomodado no centro, está como nun centro próximo, non? Entón, os de primeiro de bacharelato están no salón de actos que está, non hai, bueno, os profesores de garda pasamos cando se acabou de pasar por todo o centro, entón encontranse sós, encontranse máis libres, esa clase sí que se lles puxo ventanas que non tiñan nin ventás, ese centro sí que non cumplen o distanciamento porque saben que os profesores tardamos máis en chegar, damos máis volta, ese sí que non o cumple, e son super simpáticos, super agradables, non se queixan por nada, non teñen encerado, teño un encerado que vou levando comigo, con rodas, que se me movo eu, móvese o encerado para que podan ver os de un lado, os de outro, os que están máis atrás, os que están máis diante, e non se queixan xamais. A min, eu estou admirada do ben que se están comportando os nenos. Xa digo, me mellor que a min. E os demais, Lucía, este Pues, ano como vai? A ver, lo más raro que es lo que os decía antes, ¿no? En nuestro cole, que todas las clases estaban distribuidas en equipos, pues la verdad que el verlos a todos con ese distanciamiento del 1,5 metros en fila, sin poder moverse, como que nos lleva un poco a hace 20 años, ¿no? O menos, ¿no? Pero bueno, que es un poco raro. Es como volver a cuando yo empezaba a dar clase, que estaban sentados así. Sí que es cierto que es lo que dice María Ángeles, ¿no? O sea, se están portando muy bien. Quizá en el momento en el que empieza a haber algún positivo en el cole, ahí es como que lo ven muy de cerca y entonces a nadie hay que decirle nada. Tenemos también muy poquitos, entonces, bueno, es una suerte, ¿no? Porque el nervio está no tan alto, aunque sí acabamos todas las semanas, tanto profes como alumnos, agotados. Llegar al viernes es como escalar una montaña y el viernes ya no podemos más. Y el lunes es volver a empezar, ¿no? Pero bueno, se va llevando el frío, el aire, la mascarilla, todo. Yo creo que nos hemos ido acostumbrando y lo que al principio era muy raro, ahora ya pues es el día a día. Santi, ti que comentas? Eu, nada, eu igual que elas, moito frío, además eu estou na costa, levo terrible, ese frío mata. Pero o que sí que, bueno, o que me costou un pouco ao principio o tema da mascarilla, non? Ao final, teño mascarilla, mitad das veces non entendo se entenden, se non entenden, se algún se aburre, se está bostezando. Eles cando me miran a mí moitas veces tampouco saben a expresión da miña cara, non? Iso sí que noto que ese distanciamento non beneficia moito o que é a ensinanza. Pero bueno, tamén é adaptarse. Ahora, pois, fíxome moito nos cesas, algo ainda vou sacando por aí. Teño... Ai, sí, María, di. Sí, respecto ao que decía antes, Lucía, eu teño... Ti dis que tes a sorte de que moitos que estabades máis no rural, non? Sí. Teño que decir que había familias no meu instituto, non no grupo de investigación, non no grupo, pero sí no instituto onde estaban confinadas toda a familia nunha habitación.
Ali hai varias familias que comparten casa, e non tiñan ninguna sala de estar onde está. Entón, cando se levou o ordenador para que foran seguindo as clases de matemáticas, era duro, non? Dicirse, agora estades 4, pois vades aos 4 a estar coas clases de, bueno, matemáticas, lingua, de todo, vamos, que é unha situación diferente. Sí, chega unha pregunta a propósito das intervencións vosas, bueno, todas falando interesante que foron as presentacións, Santi, moi bo traballo e tal, decía, por que costa tanto levar estes proxectos á aula e seguimos aferrados á matemática tradicional cando isto é o que necesita a sociedade actual? Non sei quen quere contestar, o mellor Santi, porque sucedeu agora. Vale, non ten problema. Bueno, eu penso que tamén, bueno, porque estamos un pouco acomodados no campo onde mellor nos defendemos, que é, pois, o tradicional, o exemplo do libro. Pero, de verdade, eu penso que era o que quería transmitir co traballo, co que fixen a exposición. E a parte a min de traballar 100% online, simplificoume moitísimo o traballo. O feito de que eles interactúen tanto simplificoume moitísimo o traballo. Xa dixen, o ano anterior traballábamos nunha sala de ordenadores pegados un con outros, pero non era o mesmo. Ao final, eles, cada un estaba co seu, e logo a pregunta sempre o profesor, é dicir, non interactuaban tanto. E o que sexan nativos digitais, que a súa ferramenta por excelencia sea a internet e as computadoras, bueno, é unha axuda tremenda para eles. Logo, igual que eles axudan ese diso para buscar información, nós deberíamos facer o mesmo para explicar. Así que, vamos, completamente de acordo en que hai que cambiar. Vale, volvo a unha pregunta que non se me ocurren porque teño curiosidade. Existen nos vosos centros, isto é, o marxen da estatística, das matemáticas, moitos casos de ataques de ansiedade? Este curso. Sí. A ver, ataques de ansiedade no que é na aula, non. Nenos con problemas para dormir ou con nervios ou ao mellor algún tipo de vómito, é dicir, temas estomacales e demais, algúns si, non moitos, puntuales. Pero, bueno, quizáis porque teñen algún familiar afectado ou porque, por exemplo, o caso que vos dicía antes, non? Cando ves os positivos na aula, nos notamos, por exemplo, un cambio moi grande, incluída eu, non é que sexa hipocondríaca, pero sí que é verdad que o veis máis cerca. Eu que nunca utilicei as mascarillas FFP2, en Ponteume de repente empezou a haber un número elevado moi grande de casos no mes de xaneiro, cosa que era totalmente previsible, pero bueno, que empezamos a ver en cifras e de repente toda a nosa familia empezamos a utilizalas e os nenos, eu que estou sempre na entrada de secundaria e vexo desfilalos a todas as mañás, a gran maioría as traen tamén na aula, non? Porque, bueno, é como verse máis protegido, non? Porque o temos máis cerca, o temos no alumno de ao lado. Sobre todo cando dende os sanitarios, o equipo que leva o tema dos contactos estreitos, nunca consideran a ninguén contacto estreito na aula, no noso caso, por exemplo, pero os rapaces parece que non o acaban de creer, non? Se eu estou a 1,5 metros, como a min non? Pois non. Entón, este tipo de nerviosismo, sí. Ataque de ansiedade tal cual, non. Sí. Vale, volvo... Mira, perdoa, sí. No meu instituto algún ataque máis de ansiedade, pero non penso que polo COVID pode ser, pero sobre todo porque notanse un desfase curricular, notan cousas que eles queren saber e non saben. Entón, na miña aula saliron xa un par de nenos de primeiro de bacharelato, porque ou se lles fai moito, ou contaban con saber máis, ou os últimos 3 meses de non ter clase o notaron, non sei, pero eu sei que noto que hai máis ansiedade. E pensades que eles, agora na primeira avaliación, cando recibiron as cualificacións, esperaban ter cualificacións máis altas? Non. Non. Eu creo que... O sea, que se esperaban ter... Non. Eu penso que eles... Que o ano pasado as notas iban subidas. Sí. Bueno, houve posibilidade de subir ben as notas. Claro, porque eles tiñan a media da primeira a segunda e a terceira foi para mellorar, non? E o que si notei, eu este ano estou en cuarto da ESO, e o que si notei foi que lles costou moitísimo pillar o ritmo. É dicir, el volver a unha aula a traballar, por traballar polas tardes,
a ter tarefas que entregar, decía, é que nos exixides moito, digo, non que exiximos moito, é que tedes que coller un ritmo de traballo diario porque o habían perdido, o perderan o curso pasado. Ainda que traballaron moitísimo, o perderon, porque non é igual, evidentemente. No meu centro, tamén falando con outros compañeiros, algo que si se notou ao inicio do curso é que moitos ainda confiaban en outro confinamento, entón, nos cursos no que eu daba, relaxáronse moito pensando, bueno, non nos vamos a esforzar tanto que ao final vai ser o do ano pasado. E de feito, unha frase que din constantemente, san COVID, san COVID, san COVID. É dicir, bueno, ao inicio empezaban, non vou traballar moito, non vou facer tarefas, que isto en breve estamos na casa. Pero eu penso que tamén, coincido con Lucía, agora están bastante centrados, ainda que lles falta algo da base, claro. Ben, agora vou facer unha pregunta relacionada con algo coa que xurdiu antes para que falou Santi. É se están sendo as clases de matemáticas sensibles á insente cantidade de datos e informacións numéricas e gráficas que produce a pandemia, tanto en centros oficiais como medios de comunicación. Refírome, por exemplo, cando se fala de progresións, funcións exponenciais, gráficas, proporcións ou estatística, estánse usando os datos que proporciona o COVID? Quen quere empezar? Por exemplo, de abaixo arriba, tal como os vexo eu, Santi? Veña. No meu caso, eu teño unha boa recopilación de datos, verdadeiros e falsos, e que vou empezar xusto ahora coa parte de estadística. Unha vez a semana tamén inicio as clases, normalmente os venres, dou un curso de CP básica, onde o nivel académico non é moi alto, claro. Pero, para intentar motivalos e que collan un pouquiño a idea das matemáticas, un día a semana sempre inicio con novas, con distintas novas da prensa, que relacionan a matemática e o mundo real. Só tirar moito de esquemas, da curva, non sei en que ola imos, na carta ou na quinta ola, contarlle un pouquiño máximos, os mínimos, a parte de estadística. E moitas veces eles, realmente é o que piden. O problema que ten é que, claro, asocian a que iso fan os astronautas, iso moi ben entendelo, pero non sabemos facelo. Pero, xa empezar a meter ese tipo de noticias reais nos inicios das clases, penso que é unha motivación moi importante para que o resto da clase vaya con outro ritmo, con outras ganas. Así que, eu sí, pouco a pouco comezo a utilizala, sí. Ben. María? Eu recoñezo que non. E hasta agora nin se me ocurrira, pero a partir de mañá prometo empezar con iso. Non se trata de levar a ninguén Non, pero é unha ao idea moi boa, é que non se me ocurrira. Pero sí, prometo. Lucía? Eu de momento non, empreguei no ano pasado cando foi o proxecto, pero polo tipo de contidos que estive dando no primeiro trimestre ata a semana pasada, non, o que pasa é que imos empezar xa coa parte de funcións, entón aí sí que xa tirarei do pico da curva e todos estes datos que temos. Sí, pero xa desde moi pequeniños, incluso na primaria, porque os números que se utilizan para medir os casos de COVID non son máis que proporcións que están aí, que poden calcular eles nos seus concellos. Sí. Me sorprende. Eles, iba a dicir rapidamente, es que eles pensan sempre que todo o que se publica ou que sale na prensa, que todo é de outra dimensión, de 5 doctorados e un máster. É verdade que hai moitísimas cousas. Se pode contar unha data rápida, conta, se non calo. Sí, conta, todavía. Por exemplo, eu inicio a parte de xeometría plana, básica. Inicio en segundo, terceiro e cuarto da ESO sempre cunha mesma nota o primeiro día. Cando comezo un bloque sempre inicio cun exemplo real dese bloque. Na parte de xeometría sempre lle poño o coche autónomo, non? Cando eu traballaba no eso de conducción autónoma, os láseres, que son, digamos, os aparellos utilizados para detectar os obxetos, obstáculos, o que facían simplemente era un haz de puntos, detectaba un obxecto, ese obxecto identificaba cunha figura xeométrica, normalmente un rectángulo, que según certas dimensións xa sabía a nivel interno asocialo a ser a coche, camión, bicicleta, peón, o que fora. Entón, algo tan sinxelo como saber a área de triángulo se unha señal, rectángulo de certo tamaño se un peón ou unha bicicleta, un cuadrado se xusto un coche está diante, é dicir, este tipo de cosas tan sinxelas son as que hoxe en día levan vehículos de 200.000 euros e que detrás hai igual 400 personas, enxeñeiros traballando. E que eles
vexan en vídeos de YouTube a aplicación desas figuras gráficas ao cálculo que eles fan na aula, pois axuda de moito, de verdade, que iso é a realidade. No, que interesante. Bueno, outra pregunta. Tiña preparadas 4, se intervén calquera, pois xa sabedes que podedes abrir o micrófono e preguntar. Imos centrarnos na estatística e na probabilidade. Pensades que a interrupción dos programas o ano pasado, no mes de marzo, perxudicou o bloque de estatística e probabilidade que maiormente se imparte no terceiro trimestre, non é só polo que vos pagades, sino polo que percibides dos vosos compañeiros e compañeiras. Lucía, empeza a ti. Sí, a ver, eu creo que sí. Porque o que dis ti, non? É un bloque que se deixa normalmente para o terceiro trimestre e, bueno, no caso, por exemplo, noso de cuarto da ESO foi un bloque que quedou aí pendente. Non sei, eu creo que a mellor hai que darlle a volta, pero o que deixes ao final sempre ten o peligro de quedar sen dar, non? Pode ser a estadística, pode ser a xeometría, pero se vamos a guiar, o que se sigue polo libro de texto, sí que é verdade que son temas que aparecen sempre ao final. A mí, como gustame moito, pois incluso algún curso empeceino por probabilidade estadística. Pero bueno. María. Pero as instruccións de consellería eran non dar temario novo. Claro. Entón, eu algunha cousa metín, inda que fora novo, inda que o instituto de vez en cando nos recordaba, xa sabedes que a instrucción é non dar temario novo, e algunha cousiña lles fun poñendo así nun exercicio, faced unha gráfica para que algunha cousa lles soara, pero recoñezo que ilegalmente. Bueno, ilegalmente había unha porta aberta, a dar, aínda que non, a avaliar para baixo, o sea, Claro. avaliar para arriba, que se podía. Así. Ti, Santiago? Sí, eu coincido con elas. Ao final, todos paramos en xeometría prácticamente. E con iso de non dar novo temario, estadística quedou ao final. Pero sempre o razonamento de sempre. Como é a máis sinxela a nivel académico, sempre queda para o final. Eu penso que ao final é a que ten máis aplicacións. Logo debería ir máis o inicio porque é o que realmente os rapaces queren. Sempre preguntan o mesmo. Para que me valen as matemáticas de aquí? Que utilidade teñen? Pois moitas desas respostas no campo da estatística témolas sempre. Ao principio de todo falounos o presidente da Agapema, Julio Rodríguez. Bueno, antes de comenzar nos contaba que ele está metido nun grupo de traballo que debeu chamar o Ministerio, non sei exactamente como foi a orixen deso, están aportando ideas para os currículos novos. O que sí nos dixo é que todo o mundo estaba de acordo en aumentar o peso da estatística nos novos currículos. Así que hai que prepararse. Se iso é así, pois por algo será. Bueno, non sei como vamos de tempo, 5 minutos, pero teño unha pregunta. Tema dos proxectos de estatística na aula. Aquí vimos distintos tipos de facelo. Por exemplo, María Ángel tiña rapaces con alto nivel, desos que costa difícil atendelos. Ela buscou a forma de atender a esos rapaces con alto nivel e levounos polo conducto de participar no concurso estadístico e agora, polo que escoitei, está amparada polo Club de Ciencias, que eso está moi ben porque polo menos sácalle algún rendemento de cara a horas para ti ou o que sexa. Lucía estaba facendo un traballo con todos os nenos na aula quen de facer proxectos con todos os nenos da aula. Santi ofrece unha idea e unha serie de nenos pois tamén fan traballo. Como vedes a realización de proxectos no actual contexto? Proxectos de estatística. Fora da aula, dentro da aula, o tempo que adicou María era tempo todo gratis total dos recreos. Como vedes? Eu penso que, bueno, do meu punto de vista, coas ferramentas online hai que ir a por todo e debía ser algo que se plantexe para que os fagan, pero, claro, realmente buscando que sexa algo que os rapaces lle interese, é dicir, que dediquen algo do seu tempo libre en facelo. E xa que poden facer todo dende casa cun simple ordenador, é todo moi sinxelo. Además, bueno, isto de traballar por competencias, non?
O de aprender a aprender, pois aprender a aprender máis que isto imposible. Entón penso que é a mellor ferramenta. Traballo de aula explicado na aula, nas clases cotidianas, pero permitindo que eles inicien e acaben o traballo pois, de forma cooperativa na rede entre eles. Bueno, e coa situación que ven e que verá, pois seguramente sexa a única opción que temos. María, ti sigues co tema Bueno, eu este ano sigo co tema do Club de Ciencias. O ano pasado quedou nos que tiñamos xa preparado para a Feria Matemática, tiñamos moitas cousas preparadas, quedaron así, o Club da Ciencia na Rúa, o Día da Ciencia na Rúa, quedou todo así. Pero eu teño tamén a outra experiencia en Mugardos, traballara por proxectos, traballara cunha aula moi pequeniña de 5 de matemáticas aplicadas e fora unha experiencia que eu guardo moitísimos recordos, bons recordos. Había dous problemas, unha que os nenos xa non eran voluntarios, era sí ou sí tes que traballar. Entón, costaba máis levalos, o que en teoría eran 2 temas, levou un trimestre inteiro. Foi máis interesante por eso, porque foi interdisciplinar, axudounos moito a profesora de galego, creo que se chamaba Isabel. Fixemos cousas para min moi interesante, pero eso de obligar os nenos a facer algo, a min costoume levalos, a verdad. E só tiña 5 na aula, non había máis. E para poderse presentar no proxecto daquela maneira, se presentaron en 3 ou 2, porque daquela non se podían estar os 5 xuntos. Entón, hubo que buscar 2 ideas, que para min é o que máis me costa, 2 ideas, facer 2 grupos, dar como se traballaba, dar a estatística, dar a presentación dun proxecto, facer o PowerPoint. Bueno, foi moito, encima obligados, pero ao final moi gratificante, que eles penso que ten un bo recordo deso. Lucía, ti... Sí, a ver, no meu caso sí que o fixen sempre con toda a clase, e o que di Santi, non? As ferramentas online simplifican o traballo moitísimo porque permiten traballar á vez, pois eso, nas follas de cálculo, na elaboración do informe, nos documentos de texto, e foi un gran descubrimento, xa digo. O que pasa que, bueno, para iso sí que se necesita pois ter unha rede, evidentemente, ter varios ordenadores e demais, non? É moito máis rápido, porque é un proceso que, ainda que é tedioso, que implica moita coordinación, porque teñen que chegar todos ao mesmo punto, no mesmo momento, porque senón o traballo non pode continuar. Bueno, pois hai que ter moita paciencia e, bueno, tirar daqueles que non queren, porque sempre hai algunha aula que lle costa máis, que non queren, que perde algo, que non o fixo para o día que ten que ter. Pero, bueno, ao final, despois de varios anos coa experiencia, pois digo que bueno, que é moi gratificante. Eu creo que sí, que se pode levar a cabo. Bueno, xa toca rematar, pero quería comentarvos a todos, porque está nas vosas mans, cambiar algo nos centros. Di Pilar Figueroa, a través do chat, que no noso centro, IES Arzobispo Selmire II, acordouse dende hai uns anos nos cursos pares comenzar pola estatística, precisamente para asegurar que polo menos neses cursos non quede sen dar. Entón, son ideas, somos quen de decidir que é o que traballamos, pensemos que ao mellor temos que facer algún tipo de cambio.